Era visto. A Guerra das Bandeiras. O outro día vi unha película preciosa sobre unha familia que vivía nunha casa grande de madeira. E diante da casa tiñan un anaquiño de céspede moi ben cortado e sen cerrar, Cuidado, igualiño que aquí. Ti vas a Carballo é prácticamente igual, como se confiasen no vecindario. Pero o mellor de todo, amigos, é que no balcón presidía a fachada unha gran bandeira. Unha bandeira, amigos, sí, señor. Non te metas neses temas moito que son asuntos de calado, Calado tiñas que estar ti, payaso. Pero a quen lle pode molestar unha bandeira? Non me molestar. Por que tamén esa bandeira teñen empezado guerras? Vala, aí vai exagerado, home. Será porque tens que poñer unha bandeira bonita. Se pasa unha bandeira fea, pois pode molestar a alguén, claro. É que terá que ver se a bandeira é bonita ou é fea. Esa non é a cuestión. Ai, non, agora vasme dicir ti que é o mismo poñer unha bandeira, por exemplo, non sei, branca, como a de rendición do Real Madrid, que é horrible. Eso é o mesmo que a bandeira negra dos piratas que ten aí a cabeza de huesos. Sabes, é dibujada, é preciosa. Pero se a bandeira branca non ten nada que ver con Madrid. É un símbolo mundial. Pero cala, babo! Vasme explicar a min agora ti co ser de fútbol. Vas a ver ti máis que a mí. Home, moito, por favor, falalle ti, porque eu... Pero que, por favor, nin a bandeira branca do Real Madrid, nin a dos piratas, ten que nada que ver cos defuntos, Puscas, que se te equivocas tenete que corrixir, digo eu. Non me corrixas, porque o único que di tonterías ti só sabes decir tonterías. Falalle ti, por favor, Dios. Ves o que pasa? Isto é o que pasa por culpa do teu tuzarismo e da tua falta de ignorancia, que me espanta a ti. Pois chántalle unha bandeira, a ver se volve. A bandeira vou te espetar a batir na cabeza. Ainda vai ter razón, Lino, meu home. Que tan sensible se pon a xente cando se fala de bandeiras. E, por suposto, o tema foi a máis. Era visto. Mocho, xa me enterei. Non faga vostede moito caso do que escoita por aí, don Anselmo, que a xente é moi amiga de falar. De que se enterou? A decisión patriótica de poñer unha bandeira na casa que daba aberto un debate na de Puscas de campeonato. Pois asegúrolle que non foi cousa miña, O que pasa é que xa sabe como é o tema das bandeiras, que en canto se sacan, despois é moi difícil volvelas ao caixón. Va. As bandeiras foron feitas para ondear o vento, para ser exhibidas con orgullo, contempladas con emoción. Eso pensaba eu, pero en canto aparece unha bandeira horneando o vento, a xente alporízase toda. Porque son uns papanatas sen corazón. Eso que son papanatas sen corazón. Sabe lo que che digo, Moncho? Que? Que hoxe mesmo vou colgar unha bandeira na fachada da miña casa. Ai, sí? Pois alégrome ben, Alégrome ben, e dígolle máis. Non teña medo que comigo non vai discutir. Non, poña vostede a bandeira que queira. A que queira, que comigo non vai ter problema ningún. Que estás dicindo, Moncho? Estásme provocando, estásme tomando pelo. Estou dicindo que poña a que queira, que comigo non vai discutir. Como que a que queira? Como que a bandeira que queira? Poñerei a bandeira que hai que poñer. A única, a auténtica, a de sempre, Moncho. A de sempre. Non dixen nin pío. A tal hora xa estaba eu convencido de que Lino, unha vez máis, tiña toda a razón do mundo. Cando se trata de bandeiras, mellor non falar moito. Mas ben, nada. Que tan listo é o carteiro, pro que quere. Súper bonita, preciosa. Pero que bandeira, Kevin José? Pois non sei, é que a verdade é que non a vira nunca e seguro que a inventou don Anselmo. Xa me sei, cala a boca, payaso. Dilo porque non ten nin papa de bandeiras. Pero que diste? Que ti que non ten nin idea de bandeiras, payaso. De verdad, pois esta bandeira non a vira nunca porque seguro que inventou don Anselmo porque é ecoloxista. Don Anselmo ecoloxista, sí, era che boa. Que sí, que unha bandeira ten así como un pecho grande no medio. Unha vaca. Que non, mas así destes que voan. Unha gaivota. Que non, é así como un Nazgûl xigante que está no medio da bandeira. E como están en perigo de extinción, pues... Eso teño que verlo eu, Deixando a un lado a ignorancia total que o meu fillo poida ter en calquera tipo de temas que un poida imaginar, tampouco me parece tan mala noticia que a pillaría de hoxe en día pense que a bandeira do aguilucho é un tema ecoloxista. Non está mal. En todo caso, o raro ven agora. A Kevin confirmei que era unha iniciativa de don Anselmo para conservar o buitre leonado. Así que está ben, canta menos política e metamos o asunto, mellor.
Listo, xa está instalada a miña bandeira. Como, xa tacho unha bandeira tamén? Sí, a máis bonita que atopei. Colores a todo trapo. E de que é? Eu que sei de que é, de que máis dá, de que é, limo, que máis dá. A bandeira bonita xa está. Sabes, a xente non pregunta tantas cousas. Ve unha bandeira bonita e entra a tomar algo. Home, mira pai. Hola, que tal? Boas tardes. En 10 minutos non sabedes lo que tal pasou. Alucinante. Xente moderna, nada de chavalada ruín e chatarrada desa. O que? Foi poñerse a bandeira e empezou a entrar xente elegante. Ti mire pa aí a cantidade de gin tonics de ervas que estou vendendo. É unha barbaridade. Óscar, ti estás todo. Tens que sacar esa bandeira agora mesmo. Si, mira como teño o bar. Vou sacar a bandeira. Sabes xa. Ti sabes de que é esa bandeira? É a bandeira do movimento gay. Sí, como vai ser a bandeira ese... Non pode ser. Ollo, Puscas, que agora que me estou fixando... Pero eu non sabía que esta xentiña tiña bandeira, logo. Vai de anos xa. Que pasa que ti, como non lees máis que as páxinas del Deportes, entón... Lino, por favor, calado, en un mal momento. Los señores, esto rematou. Xa sei, veña, non é que é hora de pechar, é hora de pechar, veña. Vayan salindo, deixen os vasos, por favor, deixen os vasos, veña, que é hora de peche. Gracias por todo, Veña, que vaya moi ben. Hasta logo. Chao. Hala. Coa retirada da bandeira do Puscas, pensei que rematara o conto. Error. O feito de que unha bandeira poida definir a un local foi utilizado por unha das mentes máis reviradas e retorcidas que hai en Lameiro. Efectivamente, acertastes, a miña Elvira. Pois, polo visto, é o que fan agora en todas as tendas da Coruña. Poñen esta bandeira para demostrar que están de loito. Pois non sabía nada. O caso é que non sei se poñela ou non, porque a miña curmá morreu hai 7 meses xa. Ai, muller, pero nunca é tarde para demostrar que estás de loito. Xa, pero é que prácticamente coñecíamonos o de vista. Xa, pero mira, ti pona, pos a bandeira de loito oficial e xa verás como a xente lle gusta ver o bondadosa que eres. Dicís que fan na Coruña? Oi, é o último grito nos centros comerciais. Pois daquela voume poñer. Vai, eu vou fora a mirar como queda. Era moi burra, ata me deu as grazas. Ojalá teña unha bandeira pirata a caramuchas. Non digas que é pirata, que a Elena pensa que está de loito. Ai, que tan ignorantiña é. Mira, ti bichelle aposta. En riba da porta. E agora toda a contorna vai saber o que se dedica realmente Carmucha á piratería. Ao final, a sorte miña foi non ter posto bandeira ningunha. Pero claro, a sorte non dura sempre. Pero a ver, Elviriña, razona un pouco. Non sería mellor esquecer este asunto e seguir como sempre? Dixo nada. A bandeira está de moda e nós temos que tela nosa. Vale, como queiras, como ti digas. E cal poño? E cal vas poñer? A galega, como a televisión. A galega. Fíxate ti que nin se me ocorrera, Bueno, perdoade que insista, amigos, pero que tan práctica é a miña Elvira. Sácame esa merda dai. Que merda, muller, que merda? A bandeira. Pero como podes falar así da nosa bandeira, home? Serás marulo, puxéchela ao revés. Ao revés, Moncho, ao revés. A raya está así e tiñe que estar así. Caralho, mira ti do que se vai fixar a tipa agora. A ti, no súper se andan dicindo que somos uns nacionalistas de pacotilla e que nos metemos na política polo carto. Carto, nin que política, nin que nacionalista, home. Pero isto que é? Moncho, sácame esa merda dai. E ponme a outra bandeira, E cal poño, cal poño? Eu que sei. Cal vas poñer? Unha chula. Saqueina. Despois provei que é europea, e mesmo coa da selección brasileira. É que ten unha bola do mundo, é un lema que di ordes e progreso. Nada, tampouco. Así que, ao final, puxen a que tiña que ter posto desde un principio. A da película. Que cousa bonita, cando vai o pai co neno xogar ao deporte ese do pau gordo e máis da luva xigante. Cousa bonita, cousa chula.
A vida sen viño. Elvira, faime un bisté. Ai, como ves que non te relambes? Que me fagas un bisté, home, e con patacas. Fai no ti, que eu non son a tua criada. Claro, caralho, sin problema ningún. Mira, aquí o tes, un filete dos vos. Que pensas, que non son capaz de facelo ou que? Por que cheira a goma queimada? Por conta a noite, o borracho do teu pai intentou fritir unha pantufla. Mira, de madrugada calquera distingue unha pantufla dun bisté. E aquí cheira unha pantufla? A churrasco da vaca vella. É demasiado correosa esa carne pro meu gusto. Tes que deixar de andar enchéndote como un odre, Moncho. Tes obrigas, tes un traballo, tes unha familia. Pensa no neno e pensa en min. Pero xe non penso noutra cousa, Elvira, por favor. Por eso me tiro de cabeza ao viño. Para desconectarme das preocupacións que me dades. Mentira! Ti non te preocupes por min! Ti sabes que ando metido nos porros? Sábelo? Ou sabes que ando metido na Galiborroca queimando bandeiras de España? Se me entereu que andas na queima de bandeiras que te rebento, Finxista! Piches, o neno xa fala como un antisistema. Mira, Moncho, non me deixas outra alternativa. Acabouse de vez, acabouse. Acabouse o que, bella? Acabouse o que? O viño! Era boa, xame si. Eu non deixei de ir aos viños nin cando andazo aquel de metílico que levou tantas vidas por diante. Leva a clara Elvira se pensa que me vou dobregar aos seus caprichos tan facilmente. Veña. Poste poñer patas para arriba que non che vou poñer máis viño. Pero por que, ó? Enténdeme, Elvira prohibime que che dera de beber, sabes? Quen son eu para levar a contraria a unha cliente? Pero a ver, o teu cliente son eu, non a tordada da miña muller. O cliente é todo aquel que me fai gasto, entendes? E Elvira díxome que me iba a pagar por cada viño que non che puxera. Pero como che vai pagar polos viños que non bebo? Eso non ten lógica de ninguna clase. Lógica normal non ten, pero lógica empresarial ten toda do mundo. O donde biche ti mellor negocio por cobrar por non servir o xénero. Pois que vai tomar polo cu ti malo xénero, oix? Eu cambio de bebedeiro, marcho para Adamancio. Adamancio tampouco che van poñer viño. Nin Adamancio, ningunha outra taberna, bar, cafetería, snack bar, pub, discoteca, churrasquería ou tinta de licores daqui a Santa Comba. Elvira xa colgou o anuncio en todas partes. O que anuncio? Que anuncio que diste? Non me das vino, soy alcohólico. Ende por riba escribe un castelán. Pensa que así vai máis en serio. A ti pareceche normal, poñer por aí un cartel como se fora un criminal ou un ludópata, peor aínda. Os dous son vicios que crean dependencia. O alcohol é máis o xogo. Dependencia de que? Depende de que? Mira, o chispazo da mañá, o vermudo mediodía, as 3 botelliñas de viño da comida, despois os cacharrotes pola tarde e pola noite para dormir ben. O normal. O normal para dormir ben é un vaso de leite O morno. leite, no, aparta de min ese Cádiz, por favor. O leite sí que é aditivo, carallo. Miña nai pasou unas canutas para destetarme. Bebo leite, Moncho. Como a calquera adulto, o sabor do leite repúgname. Pero non me dixades por qué per esa noite dormín como un bebé. É o mellor de todo, don Anselmo. Non sabe o ben que me traballo o cerebro. Xa sempre me traballou ben, pero que agora vai encefalograma plano, un Fórmula 1. Unha maravilla, con decirlle que en 2 horas fixen o traballo de todo o día. De fábula, Moncho, de fábula. Pois se xa tes feito o traballo do día, xa podes comezar co inventario. Voilà. E ainda non é hora de comer, Elvira! E ti que faz na casa a estas horas? Teño 2 noticias. Empezo pola boa. A partir de agora, na máis que vou traballar media xornada. Eso sí, cobrando a metade porque don Anselmo Parvo non é. Ai, Dios mío, pois se é boa non quero saber cal é a mala. Non hai mala, hai boa e mellor. E a mellor é que vou pasar máis tempo na casa. Ai, que ben, máis tempo para estar estomballado no sofá. Eso era antes cando bebía. Agora son un home formal. Mira, vou empezar retellando o teito da casa. En serio? Vas retellar a casa? Claro que sí, pero mira, agora que eu penso non é o único que necesita un repaso nesta casa. Cariño, espérote no cuarto cando queiras, periquita. Toda a fin de semana retellando e bombeando. Resultado, o teito quedou niquelado. Pero somiar da cama, non vale nin para poñer de pecho na finca. Elvira, vou desbrozar e pintar os galiñeiros, e así que acabe xa seguimos co choio, periquita. Pero outra vez descansa un pouco, Monchiño. Imposible. Son como a batería do coche, recárgome como vemente.
Este tetrabrí de viño vaiche de regalo de promoción cos palitos de cangrejo. Aparta de min ese Cádiz, Carmucha, que é kriptonita pura, pura. Señoras, traed as vosas compras, que non tendes falta nin a andar cargando pesos estando eu aquí. Miña nai, que foste tes? Non o sabes ti ben? Ala, ella. Carmucha, chama a Elvira e dille que se vaya preparando, que vou agora mesmo para a casa. Botando chispa. Vamos. Arriba un romántico. O novo Moncho. Dinámico, atento, hixiénico e, ademais, intelectual. Non hai quen me quite as miñas 3 horiñas diarias estudando a Helipedia. Por eso sosteño que se o estadio de Riazor algunha vez acaba afundido polo mar, non é nin pola mala xestión da directiva actual, nin da dantes, nin siquiera por ningún tipo de maldición celtista. É polo quentamento global. Interesante teoría, Moncho. Moncho, queres que non che poña outro viño? Non, que ainda non acabei co que non me puxaxe antes. A ver, non, levas 2 horas cun viño que non che puxen, Terás que facer algo de gasto, non? Ou ves aquí a brigar? Bueno, veña, non me poñas outro, pero o último é que teño que ir cumprir con Elvira. E non pensedes que é todo cultivarme e bourar na casa máis en Elvira, Non, tamén lle dedico tempo ao rapaz, que tan abandonada estaba esa criaturiña. A ver, 4 por 2 elevado al cubo más 8 dividido por el x al cuadrado igual a 10. Hallar la incógnita x. Pero por que falas así, papá? Porque o linguaxe das matemáticas é así, nene. No, que digo, que por que falas en castelán? Porque o sistema educativo galego é de lingua bífida e as matemáticas van en castelán. Por iso non aprobo eu matemáticas, porque conto en galego, claro. Ala, outra incógnita de despejada. Veña, pon o chándal que imos correr por aí un pouquiño os kilómetros. No! Vamos, veña, vamos. Veña, déixate aí, estomvállate tranquilo. Non te preocupes, home, mira, ata os deportistas de elite lles dá unha pájara de cando en vez. Agora vouche preparar a merenda, despois seguimos ca lección. Pero por que me fai correr tanto, Que quere? Que me desfonde? Cala, a min sí que me ten desfondada. Pero así tamén che vai correr. Ai, que tan inocente es, nene. Nocilla con ginseng para activar as neuronas. Mellor vai no papar ao cuarto, despois xa empezas botando un ollo á lección, vale? Veña, arranca. O meu uso. E agora, cariño, vou cambiar as placas solares, esas que nos fixeron poñer para aforrar enerxía que agora temos que quitar para que non nos multen. Non, Moncho, non. Acabouse. Ai, ti que eres leria, periquita. Que non, Moncho, que se acabou o inferno no que vive esta familia. Que non se pode ser tan responsable, tan traballador, tan bo pai e tan fogoso na cama, home. Que é o mismo conto de sempre. Que te obsesionas te non tes medida. Mira, fuches tía que me fixo meterme de cabezas, no vicio de ser un home de proveito. Oiches? E agora marcho, que non soporto estar inactivo. Ai, sí. Pois o mismo que te meten no vicio, quítote de aí. Puscas. Hola, son Elvira. Mira unha cousa. Como? A ver se entendo. Que queres que lle volva a dar viño a Moncho? Pero non sei eu, porque está moi convencido co tema ese de levar unha vida plena e toda esa atrapallada, Vale. Sí, vou enseguida. Veña. Lino, aténdeme un negocio un momento que teño que ir un viaxe. Onde? A buscar a un cliente. Bueno, máis que a un cliente, a un amigo da alma. Sabes, que necesita de alguén que o trae de volta ao arrego. Volvar isto, por si acaso. Cariño, a compañía da luz xa pode quedar tranquila que quitei as placas solares. Alegro, meu. Xa vou eu. Home, Pusquiñas, e ti por aquí? Veño para levarte po bar. Ui, sí, tome, pero agora non podo. Mira, primeiro teño que tomar a lección aquí, e despois teño que meter un repaso a Elvira de campo. Elvira, deixa, que xo levo eu arrastro. Mándoche de volta cando estea recuperado, vale? Graciñas, Puscas, Deus cho pague. Non sabería dicir que foi o que pasou. Só sei que espertei na de Puscas, borracho como unha prea, e cunha dor aquí como se me meteran un tubo pola horxa. Eu marchei para a casa abaneando, eso sí, pero sen perder a compostura. Epa! Mira, bótame un bistec. Claro que sí, cariño, con pataca. Por suposto, homelo. Agora cho fago, tranquilo.
Elvira taxista. As peripecias que teñen que ver con mulleres ao volante de vehículos son case sempre historias inquietantes. Pero esta de hoxe, sen embargo, ten un aquel de comedia romántica. Mira, ti irás en bus como a xente pobre, é normal, que non hai de que vergoñarse, eh? Pero eu de sempre ao médico fun en taxi. O que pasa que hoxe non podo. E logo porque, muller, estás recortando gastos. E logo non sabes o de Venancio. Ai, Elvira, que pouco informada estás. Rompeu unha perna e non pode conducir. Oh, e o taxi vai quedar parado? Pois xa me dirás, non llo vai deixar a calquera. E aquí poucos quedan de confianza con algún punto no carné. Pois eu teño carné e teño todos os puntos. É total, para levar un coche de aquí para lá... Ti, queres ser taxista? Ai, mamá, queres ser taxista? Ai, pero que tan ridícula es, Elvira. Pois non lle vexo tanta coña. Total, que problema hai de coller un coche, andar para aquí e para lá? Que problema hai? Mira, quítateme do medio, anda, que vou mesear por riba. Queres ser taxista? Pepe, e baixame a bandeira, biches. Os que xa coñecedes algo sobre o funcionamento da mente da miña Elvira non teredes dúbidas do que fixo nada máis poñer un pé na casa. Era visto, era moi visto do noso señor. Entón, todo amañado, non, Venancio? Graciñas, xa verás como non te arrepintes. Vou ser unha taxista modelo. Sí. E ademais, vas ver a cara que pon a miñoca noxenta de Carmucha. Non, nada, estaba falando aquí con Moncho, Venancio. Sí, xa vou agora para aí, Veña, nun minutiño, veña, déixate. Chao. Elvira, ti estás segura do que faz? Segurísima. Darlle na boca a candonga de Carmucha. A eso me refiro, cariño. Que por culpa da túa guerra con Carmucha vas nos meter a todos nun lío. Que todos? Pero ti que tes que dicir do que fago eu? Ti de que lado estás, non? Non teu, cariño, evidentemente, pero é que... Pero que? Que problema vou ter con taxi? Que problema hai? Léveme ali, alá o levo. Léveme a colar, alá vou. Que problema hai? O de taxista debe ser o oficio máis cómodo do mundo. Marcho, vou onde Venancio. Adiós, cariño. Amigos do taxi, perdoada a miña Elvira. Ela non sabe das penurias da profesión. Agora, eso sí, en 2 días a tipa foi collendo unhas mañas e un xeito... Cuidado aí. Se o radioleno non poño por gusto, é por estrategia. A reacción ante a copla define o cliente. Que copla? Está calado, Pasa igual que o fútbol. Ti arrancas con Radio Marca e aos 2 segundos sabes se o cliente é guardiolista ou mouriñista. Que maravilla. Canto me alegro por ti. Pero mira, vas vir facer a comida hoxe? Home, Moncho, depende das carreiras. Isto é, sí, é moi esclavo, entendes? Se un cliente ten que ir a Vigo, pois hai que leválo a Vigo, entendes? E se un cliente ten que ir a Alaska, pois haberá que leválo a Alaska. Ai, falaches, nené. Mira, tes nocilla na alacena e ti croquetas. Ala, que teñades bo día, meus amores. O peor xa non é comer de bocadillo ou escoitar esa sabedoría barateira tipo Lino. O peor é que a miña Elvira, cando ten un oco entre carreira e carreira, vos onde diríades que vai descansar? Exacto, aí mesmo. Sonche todos iguais, ó. Ao final o que queren é encher a carteira e enchufaros da súa corda. Saberei 9. Home, Elvira, dicir que algún político honrado tamén sae de cando en vez, ó. Enganan, Lino, enganan. Fansos honrados, pero unha vez que chegan a poltrona, zas, quitan a careta. Ves, eu sempre o sospeitei, pero agora teño probas. E que probas tes? Xo di Elvira? Non o digo eu, Monchiño. Digo a experiencia. Ai, para ti é todo moi fácil. O mostrador de suministros Anselmo todo se ve de cor de rosa. Pero hai que sair aí fora, ao mundo real. Non puscas. Teño que volver ao chollo. Ata logo. Que encanto teñen as mulleres conductoras, A que sí? Está calado, Puquilla, está calado. Perdoado outra vez, xente do taxi. Xa sei que esta filosofía barateira non é marca da casa, pero que queredes? A culpa non é dela, así é todo, A culpa é dos estereotipos que lle teñen comido e absorbido o sexo a esta sociedade. Llevo 4 días comendo nocilla. Para ti polo menos gusta, che carallo. Eu que? Eu non só o que deixen cea, que deixen muller. Pois eu que deixen unha nai. Vale, non compares, por favor. Eu, sin a miña Elvira, non podo vivir. Mira, papá, deberías convencela para que deixe o traballo de taxista. É moi fácil falar, home. Xa sei, que fago? Que carallo fago? Mira, papá,
Xa sei que está mal que sexa eu que che teña que falar destas cousas, pero eu, cando quero algo de Jessie, sabes o que lle fago? ¡Ah! ¡Porco eso! ¡Me parecías un porco! Disimulei para non darlle a razón, que ao fin e ao cabo estamos falando de Kevin e José. Pero tertiña, Isto amañábase todo cun toque de seducción made in papá. Saca dai, Moncho. Ainda estás desperto? Esperando por ti, Kimi Raikkonen. Ella, meta quinta e pégame aí un volantazo dos vos. Aquí está. Aquí está. Que busco, muller? Busco o mapa de pistas da comarca. Teño a filla de Maruxa do Couto preñadísima no asento de atrás e vou na levar pola pista do monte ao hospital. A lo mejor non podías esperar 10 minutos. Moncho, estamos a falar dunha vida humana. Seriedade, home, seriedade. Veña, durme. Ata mañán. A ver, a idea de Kevin non era mala, pero tiña un fallo. Era de Kevin. E ata hoxe na historia do mundo ningunha idea de Kevin saiu ben. Ningunha. Así que dixen eu, Moncho, pensa por ti mesmo a solución e xa está. E dei con ela. Unha idea caralluda. Con outro buscas. Haberá que ir parando. E bótalle outro ao carteiro a ver se que para de rosmar un pouco. Muchiño, eu creo que xa chega ben, E digoche unha cousa, é mellor que non vayas no coche para a casa. No, tranquilo, non te preocupes, porque xa teño todo pensado. Non vou ir no coche. Vou chamar un taxi. Que? Genial, Silvira, si, telo aquí. Veña, pois ata agora. Para mí que quedo a dormir, Pois habrá que arrastralo a todo tas. Esa cousa túa é máis de Elvira. Ben sabes que eu tiña as costas escaralladas de tanto reparto. Que? Alguén chamou un taxi? ¡Não, periquita! ¡Llévame a casa, Capitán Pescanova! Ay, mi madriña, ves bonito. Ala, veña, vamos. ¡Hala! Veña, amor. ¡Conocieron taxi! Ay, a ver se me quita capor. Paramos no polígamo a mangarlle uns chupitos, como nos vellos tempos. Que maravilla, amigos, que maravilla. O taxímetro toleaba, Eso sí que eran carreiras, carallo. Buah, que justo. O malo é que, de volta para a casa, batemos cun control da Guardia Civil. Era visto. Todos los puntos, Moncho. Todos los puntos. Agora que vai ser de min? Mira, por favor, que vai ser? Vai ser o que ten que ser. Devolve o taxi a venancia, xa está. Non vexeu tanto drama tampouco, Mira, non entendes, Moncho, non entendes. De repente era como se eu entendese de todo. De política, de economía, de fútbol. O taxi é milagroso. E agora que vai ser a miña vida? De volta a miseria da cociña, da lavadora, do dixiclín. Xa vos dixen ao principio que esta peripecia tiña un certo aroma a comedia romántica. E non mentía, Elvira estaba chorando e eu, outra vez, xa van dúas, sabía perfectamente o que tiña que facer. Ti crees que vai funcionar, Monchiño? Mira, estou seguro. Guíate por mí. Mira para diante, que vas conducindo, Que un corzo casi non reventa. Aí estamos, Bueno, logo, jefa, dígame, que lle pareceu o partido de onte? O partido de onte, un roubo, home, un roubo. Non gai, un atraco, Un atraco a man armada, é o que eu digo sempre. Un home cun pito na man é un peligro. Importalle se poño a radio. A radio, aí se botou o fari. Pois espera, aí está. Vete para aquí. Para aquí se te quimos dar unha volta. Veña, monta aí. Para Vigo, por favor. Para Vigo me temos que ir, veña, para Vigo me voy. Trago a cerveza na guantera. Home, pilla aí, que hai unha nevera. Curva.